Cando marchei tiña 21 anos e tuve que ir polo mundo adiante porque había moita xente na casa e non tiñamos pa comer todos. Marchei para Inglaterra cando tiña 21 anos e deixei dous nenos aquí, unha nena e un neno, con miña nai. Ui, foi moi complicada. Ti pensa que aí deixei unha nena, eh? E eso para min foi moito. O retorno, pois, outra vida. Poñerse tamén a traballar pa vivir e pa comer, claro. E cosíamos o que facía falta, facían de todo. Camisas de homes, pantalóns... Miña tía sabía facer de todo. Eu prácticamente non tuve en xuventud. Miña nai enfermou tendo eu 11 anos. Empecé a ser nena e a disfrutar e a andar por aí cando me casei, con 21 anos. Tempo pa min, ahora, máis ou menos, pero hasta ahora xa nunca o tuve. Entonces eu no tempo pa min xa non penso. Hombre, vives pa xente, como por desgracia me pasou. Vives pa xente. E agora, claro, aunque queiras vivir, pois agora xa estás toda escarallada, xa non che tira pa salir moito tampouco. E así estamos. As historias todas vanse repetindo. Todas traballando moito e peleando moito, pois unhas no traballo fora da casa, outras dentro. Creo que hoxe é muller que está máis esclava aínda que antes. Polo motivo que teñen os seus nenos, levalos ao colegio, facer de comer, teñen que facer a comida po día seguinte, e andan así atareadas todo o día. Eu vexo de mulleres así, a montón, non? Nós mismas temos que hacer algo positivo para salir de como hai isto de depresións. O bonito é que salir, de dirlle a todas estas personas que non se metan nun pozo, porque ese é moi malo, falar con todo o mundo. Nós ahora que mismo aquí, que estamos aquí todas reunidas, pois mira, pois é unha maneira de sentirnos un pouco positivas porque antes non podías facer estas cousas. Pregúntame, como fas pa estar así? Pois nada, collo as pilas de Duracell pola mañán, eh? Pero á noite que agótanse me volvo a cargar. Se non estuvera nestes sitios, quizás hoxe non estuvera aquí. Sí, digo de verdad, digo de corazón. Ahora mesmo encóntrome moi feliz porque teño cousas que non pensei de chegar a elas. E agora, pois, encóntrome feliz. Yo tengo una vida sencillita, pero normal. Hago lo que puedo, no lo que quiero, pero bueno, estoy muy bien. Estou ben, eh? Eu non pido máis. Como non te enferma, xa está. Que máis quero? Ahora mismo síntome ben de salud, de ánimo, e non teño nada que reprocharlle á vida. Nada. Estou contenta. Ao final é sempre o mismo, eu creo que as mulleres sempre somos as que máis peso temos nas casas e na sociedade, vamos, por descontado. Eu creo que o mundo o moven as mulleres, e o día que as mulleres paren, acabouse o mundo.